O curso 2017-2018 da UNED Senior arrancará en Rianxo con moitas novidades. Ademais das materias habituais que se veñen impartindo cada ano, celebrarase un ciclo de conferencias sobre a memoria histórica que contará con destacados expertos como poñentes. A historia de Rianxo, onde se emprazou un campo de prisioneiros, servirá como eixo común deste ciclo. Será Bernardo Máiz, quizá unha das persoas que máis ten traballado pola memoria histórica en Galiza, o que vai empezar este ciclo de conferencias. O título é Por que se sublevaron os militares e a represión fascista. Logo, Xesús Santos, que é un historiador e investigador daqui local, xuntamente con Miguel Somoza e eu mesmo, pois impartiremos unha segunda charla, entrevista máis ben a Santos do que se ten feito aquí na Bisbarra do Barbanza, en concreto no Concello de Rianxo, acerca da represión. Cara ao peche do curso, prevese tamén a realización dunha homenaxe ás mulleres solidarias que axudaron os prisioneiros dos campos de concentración, polo que moitas delas tamén foron represaliadas. Alá en cara a maio, cando se cerre o curso universitario, pois ter un gran homenaxe ás mulleres que participaron en axudar, neste caso serían solidarias, moitas mulleres daqui de Rianxo, que ao mellor están esquecidas, pero que casi todas as familias de Rianxo teñen algunhas, digo ben, mulleres fundamentalmente, que se ocuparon de paliar un pouquiño as penas e as dificultades, os problemas que tiñan estes prisioneiros que estuveron aquí.